Ben, pois moi bo día, imos dar inicio a esta sesión plenaria, a esta sesión extraordinaria e urxente para someter a consideración da Corporación a aprobación definitiva do orzamento xeral, pero, en primeiro lugar, o que temos que facer é ratificar a urxencia da convocatoria desta sesión. Facemos a votación correspondente, señor secretario, se lle parece. Votos a favor da ratificación da urxencia. Unanimidade. Moi ben, pois pasamos daquela ao punto segundo, que neste caso é a aprobación definitiva do orzamento xeral do Concello de Santiago e do seu cadro de persoal para o exercicio 2025. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Bon día a todos e a todas, ao público presente, xornalistas e tamén ás persoas que nos poidan estar seguindo por streaming. No pleno do 27 de febreiro, o pleno do 27 de febreiro aprobou o orzamento xeral do Concello e o cadro de persoal para o exercicio 2025. Unha vez finalizado o período de exposición ao público do expediente, consta que se recibiu unha única alegación formulada pola Asociación Veciñal Volta do Castro Rial. A respecto desta alegación, a Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade emitiu un informe no que analiza a relación coa normativa aplicável e conclúe que non concorre a necesaria condición habilitante para atender o alegado. No punto 6 deste informe explícase que a alegación presentada non se encontra en ningún dos supostos tasados polo artigo 170.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais como motivación pola que cabe formular reclamación contra os orzamentos. No punto A deste artigo, por non se ter axustado a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos nesta mesma lei, no punto na epígrafe B, por omitir o crédito necesario para o cumprimento das obrigacións exixíveis en virtude de precepto legal ou de calquera outro título lexítimo, e na epígrafe C, o terceiro suposto, por seren manifestamente insuficientes os ingresos con relación aos gastos orzados ou ben deses a respecto das necesidades para as que estean previstos. Por outra parte, o informe conxunto da Intervención Xeral e da Secretaría Municipais conclúen tamén coa proposta de inadmisión da reclamación presentada. É dicir, independentemente de que as demandas que reflite a alegación sexan de interese ou que sexan perfectamente lexítimo que unha entidade veciñal reclame actuacións para o seu barrio, estas aspiracións non se encontran dentro dos supostos de alegación que a Lei de Facendas Locais sinala como admisíveis no trámite de aprobación do orzamento. É ben doado entender que o proxecto de orzamento se ten que aprobar equilibrado e que quen o formula debe encontrar o encaixe das obrigacións contraídas pola Administración, das novas necesidades de crédito para atender os servizos públicos e os intereses da veciñanza dentro dos ingresos previstos. Este equilibrio nunca logra satisfacer todas as propostas de mellora que as entidades presentan, e moito menos nun contexto de alza dos prezos, de contención impositiva e dunha profunda e sostida no tempo precariedade de atención en moitas necesidades do amplo territorio deste Concello. Con todo, como xa digo, non lle restamos legitimidade en ningunhas demandas veciñais e reiteramos a vontade de solucionalas na medida do posíbel. O compromiso do Goberno municipal coa veciñanza da Volta do Castro e do Rial de Conxo demóstranse coas actuacións xa levadas a cabo e tamén coas que van ser desenvolvidas nos próximos meses. E vou citar someramente algunhas. Reposición da iluminación na vía do tren, melloras de accesibilidade con eliminación de barreiras arquitectónicas e colocación de podotáctiles, pintado de novos pasos de peóns, arranxo da varanda das escaleiras do paso inferior da vía, arranxos dos paseos deteriorados, execución e axardinamento da rotonda, colocación de reductores de velocidade, regulado e pintado do aparcamento en Poza Real e Rial de Conxo ou reposición do asfaltado e muro de contención na Rúa da Decoita. Nestes momentos está tamén axudicada a redacción do proxecto para a recollida de pluviais e o asfaltado da Rúa do Rial de Conxo e a ampliación da soleira da illa de colectores da Rúa dos Churruschaos.
Mais volvendo, centrarnos no punto e en resumo, tal como corresponde consonte a normativa de aplicación en materia de facendas locais, propoñemos ao Pleno da Corporación que admita a alegación presentada e que aprobe definitivamente o Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela para o exercicio 2025 e o seu cadro de persoal. Obrigado. Obrigada polo Grupo Municipal Socialista, señor Muiños, cando queira. Bo día, alcaldesa, bo día a todas e todos. Comezar por amosar o noso absoluto respeto pois ás reclamacións lexítimas que fan as veciñas e veciños de Rial de Conxo, que é xusto lembrar, son as mesmas que hai un ano. A señora San Martín terá que responder ante os compromisos que adopta e que non cumpre. Nós, evidentemente, e así o fixemos durante o pasado ano, exiximoslle diligencia pois a hora de respostar a estas demandas da Asociación Volta do Castro Rial de Conxo e seguiremos exixíndollo todo o que faga falla para que se cumpra con estes veciños. As cuestións que se incluyen, ademais, nestas alegacións non requiren pois dunha partida específica, son cuestións que se poden abordar dende a partida de mantemento, reparación de firmes ou, por exemplo, no caso dos puntos de luz que se reclaman, podería abordarse a través do novo contrato de alumeado público. Por lo tanto, se realmente pois hai esa vontade política, a alcaldesa pode e ten a obriga de dar resposta a estas peticións nos vindeiros meses. En todo caso, pois quero lembrar o que xa dixen no pleno do mes de febreiro. Estes son os bons orzamentos. Uns orzamentos progresistas e sociais, uns orzamentos cun importe peso de política social, e aí está o Servicio de Axuda ao Fogar, a Casa dos Maiores do Ensanche, o programa Xantar na Casa e o reforzo das axudas ás entidades e colectivos. Uns orzamentos que incluyen, ademais, pois todas as cuestións que demandamos dende o Grupo Municipal Socialista. E, de feito, algunhas as están materializando, como é a dobre convocatoria dos bonos Corazón, o ese inicio de obras inminente da rehabilitación de Santi Isabel, a finalización do polideportivo de Vite, etc. Estamos a falar pois, dun acordo no que tamén se incluye ese reforzo de servicios da Policía Local e de Bombeiros, actuacións no Parque de Fontiñas, Conxo, Angrois, cumprimento, que é importante pois tamén decilo, que así sempre nos lo reclama a súa presidenta, do pacto polo rural, reurbanizacións de García Lorca en Vite ou Mallou, Senda da Gracia ou Casas do Rego e un longo etcétera. Os orzamentos que, como digo, xorden dun acordo asinado e feito público en xaneiro por este Grupo Municipal Socialista. Un acordo que, como se está a ver, xa se está cumprindo e iso que, aínda agora, aprobamos definitivamente as contas. Díxeno e mantéñome na idea de que, dende a oposición, podemos ser útiles e contribuir a que este Concello progrese e avance, se traballamos con responsabilidade, tamén desde a exixencia crítica política cando é necesaria, porque podemos debater, confrontar ideas, confrontar proxectos políticos, pero tamén chegar a puntos de acordo para que este non sexa un mandato perdido. Nós seguiremos a fiscalizar a acción de goberno, é o noso traballo, pero, señora San Martín, son outros os que xulgarán a súa execución e a súa acción de goberno. Me imagino que vostede é a maior interesada en que o acordo se cumpra, que os orzamentos se executen. E aquí, con estas alegacións presentadas por os veciños que lle están pedindo contas, eles serán a que as xulguen no 2027. Fagalles caso e acertará. Grazas. Grazas, señor Muiños, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando queira. Sí, bo día a todas e a todos. Podemos ver como un ano máis a Asociación de Veciños de Volta do Castro Rial interpón alegacións aos orzamentos e non é de extrañar, porque ano tras ano este goberno fai oídos xordos ás súas demandas. Como dicía o noso compañeiro Gonzalo Muiños, son as mesmas demandas que o ano pasado. Outra vez máis vemos como este goberno é incapaz de cumprir coa súa palabra. O ano pasado dicían que na medida en que houvese disponibilidade orzamentaria atenderían estas demandas.
E o que aínda é máis grave, atrévense a deixar en evidencia os seus socios de goberno. Lembrolles que no pleno do 20 de marzo do ano pasado, con ocasión tamén da aprobación dos orzamentos, o voceiro do PSOE dicía que a alegación promovida por esta asociación cumpriríase porque así se negociou, e baseándose, ademais, en que a alcaldesa sempre foi da opinión de que os acordos plenarios deben respetarse. Donde vai esa máxima? Señor Muiños, como pode votarlle a favor destes orzamentos a un goberno que non ten en conta a súa palabra? Temos 2 acordos plenarios aprobados durante a vixencia do actual goberno, un do mes de novembro de 2023 e outro máis recente de xuño do ano 2024, para realizar algunhas das actuacións reflectidas nas alegacións. Por que non se fixeron? Porque este goberno non foi capaz de levar a cabo as actuacións demandadas polos veciños. Non respondan que por falla de disponibilidade orzamentaria, porque teñen os orzamentos máis altos de Santiago e, ademais, nos plenos que están por vir, veremos que houbo remanentes. E, ademais, todos sabemos que o orzamento conta con partidas xenéricas como pavimentación de vías públicas, alumeado, actuacións integrais en vías públicas, abastecemento de auga potable, parques e xardíns, limpeza viaria, entre outras que permitirían leválas a cabo dunha ou de outra maneira. Falta vontade pola súa parte e falta tamén polo que se ve diálogo con esta asociación que, como se indica no seu escrito, aínda non foron recibidos pola alcaldesa nestes 2 anos de goberno, tras 12 peticións de audiencia. 12 peticións de audiencia. Traten de atender as demandas destes veciños que ven como ano tras ano as promesas quedan en nada. Ninguén se queixa por gusto. A estas alturas aínda están a tempo de planificar as actuacións para que poidan realizarse ao longo do 2025. Lembren que querer é poder, repito. Non se esquezan destes veciños outra vez máis. Moitas gracias. Grazas. Tempo para a réplica para o señor César, cando queira. Obrigado, alcaldesa. Como ficou xa expresado na miña primeira intervención, máis parafraseando a expresión utilizada por unha concelleira do Grupo Popular nunha anterior intervención, non cabe en cabeza humana que se poidan estimar alegacións que alteren o equilibrio de ingresos e gastos sen que correspondan a obrigacións legalmente exixíveis ou a deficiencias na tramitación do expediente. Como xa dixen tamén, os informes técnicos e xurídicos tanto da Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade como da Intervención e da Secretaría son concluíntes. Admiraría que algún dos grupos presentes neste pleno emitise un voto que contradiga esas conclusións baseadas nos preceptos legais. O Grupo Popular, tan dado a facer valer a literalidade dos textos legais, aproveita nesta ocasión para falar de cuestións que exceden do contido do punto da orde do día. Aquí estáse a decidir se admitir ou non unha alegación, o orzamento municipal sobre a base das normas. Non se está debatendo sobre o compromiso do goberno municipal coa veciñanza. Por favor, pedido silencio, por favor. Continúe. Coa veciñanza da Volta do Castro e do Rial de Conxo, que xa ficou tamén ilustrada. Como dixen na primeira intervención, enumerei unha serie de actuacións que se levaron a cabo, na que me ficouse en nomear foi tamén unha que tamén se levou a cabo, como é a reposición da iluminación do viario paralelo á vía do tren entre a SC20 e a rúa Poza do Rial, e que tamén temos o compromiso de seguir avanzando en determinadas actuacións. A cuestión deste punto é votar a favor ou en contra da admisión dunha alegación, á vista do que propoñen os informes da Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade, da Intervención Municipal e da Secretaría. Obrigado. Obrigada, señor César. Ten a palabra a señora Rozas. Espere un minutinho, señor Muiños, cando queira. Bo día de novo. No, espere, que ten a palabra a señora Rozas, que quere intervir na quenda do grupo. Sí, moi bo día. A verdade é que non tiña pensado intervir neste pleno porque pensei que ia ser un pleno pois que trataríamos a cuestión técnica que nos trae aquí, que a presentación desa alegación, se procedía ou non rexeitar esa alegación segundo os requisitos tasados pola lei, que creo que son claros e contundentes no informe dos diferentes departamentos técnicos que están no expediente, pero como o debate pois derivou a outras cuestións, sí que me gustaría facer unha breve reflexión nestes 2 minutos que teño de tempo.
Estamos ante uns orzamentos, como debatimos no momento da aprobación inicial dos orzamentos, uns orzamentos bons para Santiago. Podían ser mellores, podíamos ter máis orzamento, podíamos ter máis ingresos e, polo tanto, ter máis gastos e recoller máis demandas dos veciños e veciñas. Nós seríamos as principais satisfeitas que así fora. Pero estes orzamentos, como ben recoñecía o Partido Popular, son os orzamentos máis altos da historia do Concello de Santiago. En que se traduce iso? Porque aí é onde se ven as prioridades de cada goberno. En esta ocasión, a prioridade tradúcese en máis dun 20% do orzamento para as políticas sociais. Eu creo que niso tiñamos que ter consenso todos os grupos que estamos aquí representados, nun incremento d'1 millón de euros máis no orzamento do 2025 para o Servizo Ciudadano Fogar, nun incremento para o Xantar na Casa, nun incremento nas políticas públicas para os maiores, nas políticas públicas para a xuventude, nas melloras de instalacións deportivas, que é unha demanda que escoitamos pleno sí e pleno tamén, e iso tamén está recollido nestes orzamentos. En políticas públicas de vivenda, que creo que é a principal demanda que teñen os veciños e veciñas de Santiago. Aí están eses millóns de euros. Sinceramente, eu creo que tamén que o decía o Partido Socialista, decía Gonzalo Muiños, os bonos, corazón, que melloran, que incrementan o seu orzamento, que se sacan 2 convocatorias, que era unha demanda do sector, e que porcentualmente o Concello de Santiago destina máis os bonos corazón dos que destina a Xunta de Galicia para toda Galicia nos seus bonos. Entón, remato xa, eu pregaríalles silencio, porque nós estamos en silencio cando falamos. Eu creo que é unha cuestión de educación e de respeto, señores da bancada do Partido Popular. Eu creo que estamos ante un orzamento positivo para Santiago e que hoxe viñamos a este pleno para falar dunha cuestión técnica onde a lei é clara e contundente e os requisitos están tasados. Moito máis, nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Rozas. Ten a palabra o señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo, moi breve, porque penso que o acordo de orzamentos e as contas municipais pois xa foron explicadas noutras ocasións. É o único que podo dicir, aí concordo pois co compañeira María Rozas, que podo dicir que hoxe é un bo día, no que non remata nada, pois senón que comeza pois ese enorme reto de xestionar pois este concello, xestionar pois as contas desde este ano. Pero é un bo día porque as veciñas e veciños de Compostela poderán ter un concello cun orzamento que permita satisfacer as súas demandas e necesidades, asfaltar as rúas, axudar as asociacións, entidades veciñais, mellorar e garantir os servicios de calidade, reforzar outros servizos que presentan certo déficit, incrementar a cobertura social ás familias e persoas vulnerables, abordar os retos da nosa sociedade, como a saúde mental, etc. Polo tanto, se materialízase un acordo asinado o 14 de xaneiro de 2025, día importante para a nosa cidade, e salvo sorpresas de última hora, pois un día importante no que este grupo municipal vota sí. Confirmo que o voto deste grupo será a favor pois, de que Santiago avance, non se paralice, a favor da política útil e non da política de confrontación e infértil, a favor da oposición constructiva e non da oposición obstrucionista que outras practicaron no pasado, e agora pois toca seguir traballando por a nosa cidade con responsabilidade e nesas estamos. Agardo pois que todas os que formamos parte desta corporación pois fagan o mesmo. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Ferreiro. Moi ben, en primer lugar, dicir que o debate en relación con esta demanda de veciñanza facémolo porque é unha alegación aos orzamentos. Insisto, señor Muiños, faga valer a súa palabra, porque se ve que non ten credibilidade nin para a veciñanza, nin tampouco para este goberno. Agardemos, de todas formas, que ao longo do ano pois este goberno faga posible que se realice algunha das actuacións demandadas, que son moitas de primeira necesidade e que afectan a seguridade destos veciños de Santiago. Non se esquezan desta zona de Santiago.
Indo xa aos orzamentos, como xa dixen nalgúna ocasión, o que realmente mide a eficiencia do goberno é o grado de execución orzamentaria, e os resultados obtidos por este goberno con respecto ao orzamento 2024 moi favorecedores non son. Lembrolles que tiñan unha porcentaxe de execución a mediados de decembro dun 10% en inversións reais. A bo entendedor, poucas palabras bastan. Igual é por isto que, pola incapacidade de xestionar este capítulo 6 de inversións reais, decidiron baixalo nun 33,60% ou o que é o mesmo, baixar 6 millóns de euros en inversións reais con respecto ao ano 2024. Estos son os orzamentos do goberno minoritario do BNG Compostela Aberta, uns orzamentos que non apostan pola inversión e polo desenvolvemento. En fin, como nos cansamos de repetir uns e outros, estes orzamentos chegan tarde e o retraso de máis de 3 meses vailles a facer difícil que se cumpra o proxectado. Polo que, como sempre lles digo, planifiquen para evitar tanto a inexecución dos proxectos previstos como a necesidade de incorporar ano tras ano os remanentes de crédito non executados ao orzamento do exercicio seguinte. Por certo, recomendación que tamén se repite nos informes que sustentan os orzamentos, con consecuencias que levan aparelladas o retraso nos pagamentos aos provedores o incremento de liquidez que se ven a producir, como é habitual nestes últimos anos. E non hai máis que velo, porque a continuación teremos o primeiro expediente de REC que leva facturas con máis de 8 meses de retraso no pagamento. Nada máis. Moitas grazas. Grazas, señora Ferreiro. Eu simplemente quero agradecer o voto favorável do Grupo Municipal Socialista e deixar ben claro que aquí hai dúas cuestións que se suscitaron no debate. Unha, pois esa demanda da veciñanza da Volta do Castro e Rial de Conxo, unha demanda que, como xa foi explicitado, pois estamos atendendo e continuaremos a atender desde este Goberno Municipal con distintas actuacións, con proxectos que están en marcha, con actuacións que xa foron efectuadas nestes momentos e outras que se farán nos próximos meses. Insisto que, de todas as maneiras, o punto que nos trae aquí, como xa foi lembrado, é a inadmisión porque non se cumpre, neste caso, non se entra dentro dos supostos das alegacións que a Lei de Facenda permite, como admisíveis, pois justamente nesta aprobación deste orzamento. Un orzamento que, como xa foi sinalado aquí, é un orzamento bo para a veciñanza de Santiago, é un orzamento necesario, é un orzamento que incide en que poida haber pois melloras tanto en obras como sobre todo en servizos públicos, en servizos sociais, en políticas de vivenda, educativas, culturais, deportivas, en todo aquilo que a veciñanza precisa. E a ninguén se lle escapa. Pois absolutamente importante que un concello teña un orzamento para dar resposta a esas necesidades da veciñanza en tempos que non son fáciles. Así que, xa digo, por esa banda, pois agradecemos o voto do Grupo Municipal Socialista. Esta inadmisión nos orzamentos do Grupo Municipal Socialista. O expediente que traemos para a súa aprobación inclúe 7 facturas da Red Española de Servizos SAO en concepto de suministración de combustible líquido, pagamento de peaxes de autoestrada, suministracións de material de mantemento básico, aditivo e lubricante dos vehículos do parque móvil durante os meses de xullo, agosto, setembro e outubro do ano 2024, que suman en total 36.446,92 euros. O contrato que dá cobertura aos gastos facturados foi axudicado na sesión da Xunta de Goberno Local de 6 de xuño de 2022 por un período de 2 anos. Na mesma sesión comprométese o gasto para os 3 anos seguintes, 2022, 23 e 24. O crédito dotado para os 2 últimos anos, 2023 e 2024, foi insuficiente para facer fronte aos gastos reais do parque móvil e, polo tanto, para a tramitación das facturas correspondentes deses períodos. Estáse traballando para a licitación dun novo contrato que mellore a prestación do servizo, evitando todos os problemas xurdidos no pasado. Agardamos, polo tanto, o voto a favor deste expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito para poder realizar unha compensación económica á empresa que prestou os servizos a que se refiren as facturas. Moito obrigado. Obrigada polo Grupo Municipal Socialista, señor Moiños. Sí, vos de novo. Moi breve, porque creo que pouco debate político podemos ter alrededor dun pago que hai que realizar dunhas facturas que se deben dos meses de xullo a outubro do 2024 e que se corresponden ese contrato de suministración de combustible peaxes para os vehículos do parque móvil.
Si cabe pois reclamar pois unha maior dilixencia no pago das facturas ao Concelleiro de Facenda. Saben todas e todas que no mes de outubro do pasado ano tanto Policía Local como bombeiros estiveron alo menos 17 horas en poder repostar e sen previsión de cando poderían volver a facelo. É dicir, a gasolinera que surte os vehículos municipais, tamén os de emerxencias e dos corpos de seguridade, cortou o suministro pois, a toda a flota municipal por estar o contrato do que precisamente proveñen estas facturas sen esa orde de continuidade acumulando pois, varios impagos. Evidentemente, nos permitiremos pois, que eses impagos se resolvan. Estamos falando pois, dun asunto serio, pero que debe facer o goberno local e traballar para que esa situación pois, non volva a ocurrir. Teñen vostedes un entramado pois, administrativo máis sofisticado do que había antes, ademais reforzaron o control e dirección deste Concello con máis persoal directivo. Tanto é así que agora teñen, ademais dun director de área, pois un coordinador xeral que deberá supervisar cuestións como esta e mellorar pois, o control para evitar que facturas como estas quédense en pagar e teñan que vir finalmente este pleno porque non completaron pois, a súa tramitación no exercicio económico correspondente ou por irregularidades no contrato do que debía depender precisamente por ausencia pois, desa orde de continuidade. En todo caso, os servicios foron prestados, os impagos que se deben hai que saldalos e, polo tanto, imos facilitar a aprobación pois, deste recoñecemento. Grazas. Grazas, señor Muiños, polo Partido Popular. Señor Berea, cando queira, espere, cando queira. Gracias, presidenta. Tampouco tiña intención de intervir, pero visto a deriva do pleno, pois vou intervir neste asunto. Sorprende a primeira declaración do vocero do Partido Socialista, que neste asunto non hai cuestión política. Como que non hai cuestión política? Supoño que será na nova deriva do señor Muiños que pois perde a súa palabra diante dos veciños de Rial de Conxo, porque todos vimos nos últimos 2 anos como se sacaba ali fotografías, e cando veñen as reclamacións expresas dos veciños de Rial de Conxo, pois pon por diante a sumisión extrema ao goberno do BNG e da alcaldesa Goretti San Martín. Había moito interese de falar por cuestións técnicas. 10 segundos solo, xa entro no expediente. Como cabe en cabeza humana alterar ingresos e gastos? E ten a cara de vir a dicilo aquí despois do que pasou no último pleno, que sigue vostedes en responder, se vai a recadar 3 millóns de euros por 29 licenzas de taxi en 2025. Se é que sí, pois terá un orzamento equilibrado. Se é que non o sabe, pois empezamos a preocuparnos. Se é que non, está vostede alterando o equilibrio entre ingresos e gastos. Non respondeu e van alá xa 30 días. Vai a recadar 3 millóns de euros por esas licenzas ou está alterando de xeito voluntario o equilibrio entre ingresos e gastos? Sen falar tamén da taxa turística. Estamos ante unha xestión bochornosa, porque ao final está en xogo a imaxe da propia cidade, non? Mala xestión, incompetencia técnica, falta de pericia, non se salva ningún departamento. Facemos a seguinte pregunta: por que estamos ante o peor equipo xestor da historia de Santiago? Intentamos responder. Vamos a ver diferentes posibilidades. A primeira é porque son poucos. Evidentemente non, porque teñen asesores e altos cargos como para encher o Titanic. Porque non saben vostedes xestionar, podería ser unha opción. Bueno, pois é certo que son un grupo de persoas sin experiencia en xestión pública, é unha realidade obxectiva, vital ou curricular ou como cada un queira decir. Non hai horas de vuelo suficientes. Bueno, pois podería ser unha das respostas. Os únicos 2 que gobernaron durante 4 anos, pois no 2019 os cidadáns dixéronlle que os querían fora do goberno e hoxe están aí con 2 concelleiros despois de pasar de 10 a 2, que, como xa falamos en moitas ocasións, hai que ter cadrís, non? Pode que non saiban xestionar, ou que sexan demasiados para xestionar, pero iso podería compensarse con ter ganas. E nin eso. Falen vostedes cos vosos funcionarios, porque xa non é que seña un clamor na cidade, é un clamor nos vosos funcionarios que moito asesor, pouca experiencia e cada vez
menos ganas. Estamos ante o peor equipo xestor da historia de Santiago. Non pagan a gasolina da Policía Local. Eu pregúntome, espero que respondan, ainda que nunca responden, houbo problemas nas últimas horas ou nos últimos días co pago de suministro de gasolina á Policía Local? Porque este asunto non ia na orde do día da Comisión de Facenda de fai 48 horas. Que pasou nas últimas 48 horas? Pregunto, houbo algún problema co suministro de Policía Local nas últimas horas, nos últimos días? Supoño que non mentirán. Esperamos a resposta, porque se houbo, estamos ante un problema moito máis serio, porque sería unha reincidencia e, por tanto, unha auténtica irresponsabilidade. Non pagan os comedores escolares e responden cunha soberbia insoportable que puido ver toda a cidade na resposta no pleno anterior do concelleiro de Facenda. Non pagan os comedores escolares dos rapaces e responden con soberbia. Contratan en actos públicos, e sigue sin responder a señora Goretti San Martín, VTCs para traxectos ilegais. Queremos saber cantos traxectos ilegais houbo nun acto público. Esperamos que non volva a responder falando do Grupo Cidades do Patrimonio como se fose unha asociación de amigos de escritores de Eslovaquia, porque vostede é a presidenta desa entidade pública que estaba facendo un acto na nosa cidade e, por tanto, tiña a máxima responsabilidade sobre ese acto. Queremos saber cantos traxectos ilegais houbo. Son recursos públicos. Tiña que estar xa esta cuestión completamente respondida. Continúo, señora San Martín. Como digo, os datos están... Sí, por suposto. Os datos están aí, son evidencias. Non pagar a Policía Local, non pagar a comedores escolares, ter alcaldes de media España facendo traxectos ilegais pola nosa cidade. É un auténtico bochorno. Están poñendo en perigo a imaxe desta cidade. Estamos, como digo, ante o peor equipo xestor da historia de Santiago. Non se confundan porque os anuncios baleiros cos que enchen as portadas dos medios de comunicación tamén teñen as patas moi curtas, porque as expectativas falsas levan a frustración, e a soberbia e a falta de autocrítica leva ao enfado, e a frustración e o enfado son un cóctel políticamente letal. Por lo tanto, comecen a escoitar a cidade, porque a cidade comeza a enfadarse. Moitas gracias. Gracias, señor Berea. Ten tempo para a réplica o señor César cando queira. Bon, antes de máis, agradecer o voto afirmativo do Partido Socialista e a verdade que para non querer intervir, admira a súa intervención. Non falou para nada prácticamente do punto da orde do día. Falou do que quixo. Non iba a intervir, pero falou do que quixo. Claro. Por favor, non interrompan. Este concelleiro, a pesar do que algúns da súa bancada lle chamaron, non minte no pleno. Os informes de ingresos do orzamento están feitos por técnicos, non están feitos por min. E avalan eses ingresos. Para a boa xestión a do seu goberno que apoia vostede, debe ser o primeiro goberno do mundo que aproba un imposto que se nega a xestionar. Así, evidentemente, xestiónase de maravilla, creando impostos que non se xestionan. Esa é a súa boa xestión, esa é a súa boísima xestión. E respondendo o tema da suministración da policía, de bombeiros, do parque móvil, houbo sempre gasolineira con posibilidades donde poder suministrar gasóleo, gasolina ao parque móvil do Concello de Santiago. Durante todos estes días non houbo unha soa hora onde os vehículos non pudesen repostar. Máis nada. Obrigada, señor Muiños, cando queira. Sí, eu non pensaba intervir pois, neste punto, porque, de verdade, porque hoxe estamos todos, claro, pero mire, señor Berea, vexo que a nova estrategia do Partido Popular é ir a por min, ou a por Mercedes, ou por Mil, ou por Marta. Entendo, pois, que debe ser por medida preventiva, polo que poida pasar. Fágalle vostede oposición, xa yo digo, fágalle vostede oposición a quen ten que facerlla, a alcaldesa e ao seu equipo de goberno. Falamos de credibilidade.
porque falaban antes da miña credibilidade. Credibilidade é a súa. Cando dixo que iba a trasladar media cidade para facer un túnel de punta a punta. Credibilidade é a súa cando di que a municipalización dos parkings que rematan desta concesión foi idea do Partido Popular. Municipalizar a idea do Partido Popular. Hai que ser atrevidos. Credibilidade é a súa que pola mañán defende a tala do árboles do Baquete de Conxo para facer a súa senda e pola tarde di que hai que protexer as árboles como vimos no último pleno. En fin, podría seguir, pero sabe que aquí estamos a falar dun recoñecemento de crédito, non de Gonzalo Muiños. Igual o seu problema é que pensaba que o ia facer alcalde. E repito yo, pero se non entendeu aínda, eu creo na política da coherencia e da palabra. Eu nunca vou facer alcalde a un candidato do Partido Popular, porque son un socialista, ainda que mo queiran pois negar. Entonces ladran Sancho, entonces pois calvagamos xuntos. Grazas, señor Berea, ten 2 minutos, cando queira. Moitas gracias, señor Muiños. Eu creo que lle diga a cidade se algunha vez lle pedín eu o seu voto para ser alcalde. Quero que lle diga a cidade, está diante de toda a cidade, se eu algunha vez lle pedín o voto para ser alcalde. Creo que nas miñas declaracións fun claro. Non quería ningún voto de 4 persoas que teñen a fiabilidade polo suelo. Como se pode fiar alguén destas 4 persoas, non? Non quero o seu voto, eu quero unha maioría absoluta, estou traballando para 2027, o dixen dende o minuto 1 ante os medios de comunicación. Se non é certo, pídolle que lle diga a cidade se eu lle solicitei o voto algunha vez para ser alcalde de Santiago. Se non, por tanto, deixe ese debate ou deixe de mentir, porque non sei de onde saca esa cuestión. En segundo lugar, señor Manuel César, eu boto as maus á cabeza, concelleiro de Facenda, e di como unha administración pode crear un imposto para que xestione outro concello. Pero vostede sabe quen creou os impostos que vostede xestiona? Quen creou o IBI? Quen creou o imposto de vehículos? Quen creou todos os impostos municipais que vostede xestiona? Isto é increíble. Estamos en maus auténticamente de indocumentados. Conselleiro de Facenda dicindo como outra administración pode crear un imposto para que o xestione o concello. Todos os impostos municipais son creados por outras administracións porque non ten capacidade este pleno para crear impostos. É un auténtico ridículo, é unha auténtica tomadura de pelo que o concelleiro de Facenda poida facer estas declaracións de verdade que supérase o goberno do BNG sesión tras sesión o que acaba de dicir o conselleiro de Facenda, non de urbanismo, que podría entenderse que non teña competencia en materia fiscal, o concelleiro de Facenda, mi madriña. En canto á oposición, eu fago oposición aos 3, porque son o mismo, pero están demostrando. Isto é unha sumisión completa, por lo tanto, creo que todo o mundo sabe que para que nós podamos gobernar, para que estes 11 concelleiros podan ser 13, temos que ganarlle os 3, ou non é unha realidade. Por tanto, terei que facer oposición aos 3 que están gobernando, turnándose, axudándose uns aos outros, con tal de que non gobernemos nós. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Berea. Miren, eu creo que o que realmente acontece é que o Partido Popular continúa, xa vexo, pareceu en algún momento que non, pero continúa un pouco na senda da súa frustración de non gobernar para intentar tensionar o pleno, nada máis intentando incorporar cuestións que non son as do punto da orde do día, non son as que se teñen que debater e continuamente estar unha tras outra, deixando mensaxes que evidentemente entran na liña da dialéctica moitas veces que se utiliza a nivel electoral. Se queren entrar niso, pois é ben fácil. O peor goberno da historia de Santiago teno claro toda a veciñanza do Santiago. Foi o goberno de 2011 a 2015. A imaxe de Santiago polo chan absolutamente. Unha xestión nefasta. 3 alcaldes. Persoas que tiveron que vir fora da lista electoral para finalmente poder estar. Ese foi o peor goberno da historia de Santiago, a do Partido Popular. A veciñanza de Santiago teno clarísimo e, felizmente, aínda ten algo de memoria a ese respecto. Entón, eu creo que nestes momentos, claro, cando vostedes o único que fan é oposición por oposición, decir que non por decir que non, mesmo votando que non a informes técnicos, porque o que fixemos no primeiro punto, xa que queren decir iso, foi votar
votar un informe técnico, persoal técnico, interventores, persoas secretarios, persoas técnicas, temos no Concello abondas. Ás veces parece non que veñen a dar leccións non sobre cuestións políticas, senón sobre informes técnicos que están enriba da mesa. Eses informes técnicos, xustamente, que están enriba da mesa, son os que vostedes, de maneira sistemática, que se votan en contra. Eu creo que nós absolutamente non nos imos deixar enredar nesta súa espiral de intentar levarnos a algo, porque nós o que nos estamos dedicando, o que facemos, e é certo que agradecemos neste caso que o Grupo Municipal Socialista teña unha actitude positiva e construtiva neste sentido, pero nós o que facemos é gobernar, dedicarnos xustamente, podíamos poñer uns cantos exemplos, pero dedicarnos a desbloquear algúns asuntos que levaban tempo e tempo nesta cidade, como se puido ver no desbloqueo, por exemplo, do tema da parcela Peleteiro. Temos con eses exemplos claros de que do que nós estamos facendo é dedicarnos a traballar pola veciñanza de Santiago e non deixarnos enredar única e exclusivamente, eu creo que en discusións e en debates que vostedes fan subidos de ton, única e exclusivamente como provocación, porque xustamente o que queren é distanciarse deso que está ben claro, que foi ese peor goberno da historia de Santiago, eses anos 2011-2015, con 3 alcaldes do Partido Popular. A imaxe é ben clara para o conxunto da veciñanza de Santiago. Pasamos á votación, señor secretario. Vale, sí. Espera que poña un minuto, cando queiras. Sí. Señor Berea, está vostede realmente en condicións de afirmar que ninguén do seu equipo e ninguén do seu partido sondeou algún membro deste grupo para ver se apoiaríamos unha moción de censura? Porque igual o que minte vostede. E voulle, mira, leolle unhas declaracións públicas de vostede mesmo. Borja Berea ofrece al PSOE un acuerdo para establecer un gobierno alternativo al de Goretti San Martín. Europa Press, el Correo Gallego. Aquí o tengo. Podo, sí, non sei se lo recuerdo, non? Sí, vale. Entonces, non sei quen ten a credibilidade. Nada máis, moitas gracias. Eu creo que houbo neste caso non ten ningún sentido, porque el podería volver e poderíamos estar así. Non vou responder, fíxome dúas preguntas directas. Responda rapidamente. En 4 segundos está claro. Eu dixen que non iba a asumir ningún voto de 4 díscolos do Partido Socialista, é o que dixen antes, en ningún caso. E, por suposto, que podo afirmar que eu, Borja Berea, non lle solicitou nin o Gonzalo Muiños nin a un membro do Partido Socialista, e se o fixo alguén que eu coñezo que esteña cerca do meu equipo, non tiña ningún tipo de autorización. Xa yo digo, en todo caso, se vostede ten algunha proba de que eu lle solicitei en algún momento o seu voto, faga pública, porque é unha auténtica vergoña o que acaba de facer nesta intervención. Eu fun claro de cara á cidade e de cara aos medios de comunicación e de cara á veciñanza. En ningún caso quería os votos do Partido Socialista. Quero a maioría absoluta en 2027. Moitas gracias. Pasamos á votación, señor secretario. Recoñecemento extrajudicial de crédito de gastos de subministración de combustible e peaxes de autoestradas dos vehículos do parque móvil. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Verde Socialista. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupo municipal do Partido Popular, apróbase. Pasamos ao punto número 4, corrección de erros materiais en subvencións nominativas do Orzamento Xeral do Concello do ano 2025. Señor César, cando queira. Obrigado, alcaldesa. A verdade é que xa non sei de que falar, porque aquí falase de todo menos do punto que aparece na orde do día, entón quería decir que é a primeira administración autonómica que crea un imposto autonómico para que llo xestionen os concellos. Outra cousa diferente son os impostos que crea a Administración do Estado para que xestionen directamente os concellos. Vostede, que é tan listo e tan habilitado do Estado, debería sabelo. Vale. Por favor, céntrese na orde do día. Por favor, no punto que estamos tratando, por favor. E o resto, por favor, en silencio. Señor César. A ver, vou á orde do día logo. Ainda que vostedes non o fagan. Durante o proceso de elaboración do expediente dos orzamentos producíronse erros materiais que, como sinala o propio informe da Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade, tiveron a súa orixe na transposición directa, é dicir, dun corta e colar
a descrición do obxecto e da denominación da aplicación orzamentaria en certas axudas nominativas que compre correxir. En ningún caso son erros que muden as entidades beneficiarias nin afectan as cuantías que se subvencionan. O abeiro do que dispón o artigo 109.2 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común, as administracións públicas poderán rectificar en calquera momento de oficio a instancia das persoas interesadas os erros materiais de feito ou aritméticos existentes nos seus actos. Consecuentemente, solicitamos deste pleno a aprobación da corrección de erros que se propón. Obrigado. Obrigada polo Grupo Municipal Socialista, señor Moiños. Sí, ceñíndome pois ao punto orde do día, o noso voto vai ser favorable. Grazas polo Partido Popular, señora Ferreiro. Bo día de novo. O artigo 22 da Lei 38/2023 de 17 de novembro xeral de subvencións, así como o artigo 65 do Real Decreto 877/2006 de 21 de xullo, polo que se aproba o seu regulamento, indica con respecto ás subvencións nominativas que deben estar previstas expresamente no orzamento municipal con indicación do beneficiario, do importe e do obxecto. Todos sabemos que o obxecto determina no que se vai a gastar e implica pois, un compromiso de gasto para un obxectivo concreto. O Concello de Santiago de Compostela non pode cometer erros como este. Estamos a falar de equivocarse no obxecto de 15 subvencións nominativas. E na descripción de outras 3, 2 delas descritas como transferencias, cando tamén se referían a subvencións nominativas e lles faltaba concretar os beneficiarios. Deben revisar de maneira exhaustiva antes da súa publicación, primeiro porque se trata dos orzamentos da cidade e segundo polo carácter das subvencións nominativas que son directas e individualizadas para un beneficiario concreto. Ao fío deste erro, aproveito para lembrarlles para o futuro que tanto o interventor actual como o anterior nos seus informes inciden na falla de motivación na que incorren os informes dos diferentes centros xestores de subvencións nominativas á hora de xustificar a concesión directa destas subvencións. E, como non, agardamos tamén polo plan estratégico de subvencións que exixe o artigo 8 da Lei Xeral de Subvencións, que creo que teñen intención de incorporar este ano e que é outra das demandas reiteradas polo órgano de intervención dende fai moito tempo. Grazas. Grazas. Non sei se quere comentar algo, señor César. Sí, agradecer... Non interviu o Partido Socialista. Sí, agradecer o seu voto a favor. E nada, decir que quen nada fai non se equivoca e pedimos desculpas polo erro e traballaremos para que non se produza no futuro. Moito obrigado. Señor Moiños, non? Señora Ferreiro. Pois nada máis, somente que se establezcan os mecanismos axeitados para que non acontezan estos erros, evitar que logo teñamos que recorrer as modificacións orzamentarias para corrixir as malas previsións deste tipo de subvencións. O noso voto vai a ser a abstención neste punto. Moitas grazas. Grazas, señora Ferreiro. Pasamos á votación, señor secretario. Corrección de erros materiais en subvencións nominativas do Orzamento Xeral do Concello do ano 2025. Votos a favor? Grupos municipais, BNG, Compostela Verde Socialista. Votos en contra? Non hai. E abstencións? Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Pois levántase a sesión. Este sen que espiral vamos a entrar.